Aínda que aínda non teño o libro de Sés, si que tiña unhas anotacións aquí nun caderno, hoxe ao ler a Lispector reengancheino aí. Como a min me parece que se conectan as cancións do disco Nadando na incerteza, non? Cando na canción Nadando na incerteza di residir no entretanto, isto que expliquei de a idea que levita, eu creo que é o mesmo concepto. Mentras a idea levita, ti resides no entretanto. Di vivir en convulsión, vivir nesta sociedade na que a min vivir en convulsión pareceme que representa moi ben unha sociedade que non para. Todo o mundo está facendo cousas, pero non son cousas con sentido e fructíferas e perfectamente pensadas para que dean bos froitos. Esa idea que tamén escribiu Galeano de facer moitas cousas para que todo poida seguir igual. Para min Sés di isto, vivimos en convulsión. Fala de que a morte ninguén a esquiva. Fala todo o tempo da conexión ca finitude. Dentro dese absurdo. Ese mito de Sísifo tamén o encontro recollido aí, non? A convulsión. Subes a pedra, cae a pedra, subes a pedra, cae a pedra, subes a pedra. É algo que representa moito a sociedade de hoxe. Se a vida en sí é absurdo, hoxe é moi absurda. Cando te paras, pensas, resides aí no entretanto, comezas a ver a sociedade como se ti non fixeses parte diso. Logo, eu estou no entretanto. Esa industria musical tan densa, eu tamén creo que está nomeada nese vivir na convulsión. E o disco, certamente, é un entretanto. De feito, eu as primeiras veces que o escoitei era como carallo que me aburro ben. Creo que esa sensación inicial que tiven de aburrimento ten que ver coa convulsión musical, con esa creación, ela chamou densa, pero desde logo sí que